Si usted no apoya esta enmienda, usted está contra. Os senadores do Partido Popular conseguiron introducir unha emenda á iniciativa presentada polo Grupo Plural no que se integra o BNG para solicitar a declaración de zona catastrófica nas rías galegas. Con esta proposta aprobada sen ningún voto en contra e a abstención do PSOE, o Senado manifesta o seu apoio á petición trasladada pola Xunta o pasado 20 de decembro, instando ao Goberno central a aprobar esta declaración ante a alta mortaldade de bivalvos rexistrada tras os temporais. O senador José Manuel Balseiro, encargado de defender a emenda, lembrou que a Xunta foi a única administración que habilitou axudas directas para apoiar os mariscadores. A única administración que en este momento puso algo sobre la mesa fue la Xunta de Galicia. El Gobierno central pues no puso nada sobre la mesa y lo único que hacemos es trasladar una petición que ya hizo en el año 2023 el Gobierno de Galicia al Gobierno de Estado para que declare zona catastrófica lo que está a ocurrir con el marisqueo en Galicia. A declaración de zona catastrófica que si se aprobou noutras rexións de España permitiría habilitar axudas para compensar as perdas aos mariscadores e adoptar medidas como aprazamentos ou exención de cotas á Seguridade Social que contribúan á recuperación do sector a medio prazo. No estamos a pedir nada que no se pueda hacer. En otras partes del territorio ya lo tiene hecho el Gobierno del Estado y no entendíamos tampoco y no entendemos por qué esa discriminación hacia Galicia.